Ola a todos e a todas, hoxe imos ver os elementos de unha gráfica e os tipos de gráfica e cando utilizar un ou outro. Vamos a empezar cos elementos principais dunha gráfica. Aquí temos insertada, vale, unha gráfica de barras e cales son os elementos principais que podemos atopar nas gráficas. Primeiro de todo, a área do gráfico, que é o espazo, vale, que contén a gráfica inteira, vale? Estarían incluídos aquí os títulos, os ejes, é dicir, todo este espazo de aquí é a área do gráfico. Despois, a área do trazado, que é onde aparecen as series, os datos, é dicir, onde está dibuixada, vale, a gráfica. O título da gráfica, vale, que con el describimos de que trata a gráfica. Os dous eixes, un é o vertical e o outro horizontal, o vertical é o eixe Y e o horizontal é o eixe X. Entonces, este de aquí é o vertical Y e este de aquí é o X, vale, horizontal. Despois temos, vale, as series de datos, que son os datos que están representados de maneira visual, é dicir, ao final unha gráfica é unha representación visual dunha serie de datos, vale? Entonces, e que son esas series de datos? Son as barras, as líneas, os sectores, as columnas, neste caso son as barras, porque este é un gráfico de barras. Despois teríamos a lenda. A lenda identifica que representa cada cor ou serie de datos. É dicir, isto é a lenda. Neste gráfico de aquí, a lenda é vainilla e chocolate. Nos identifica que as barras azuis son vainilla e as barras laranxas son chocolate. É dicir, nos explican, vale, que representa a serie de do gráfico. As etiquetas de datos mostran, vale, os valores directamente sobre cada punto ou segmento. Neste caso, vale, non temos etiquetas de datos, pero poderíamos poñelas. Vamos a poñelas. Entonces, aquí ahora vemos, vale, en cada unha das barras, vale, que dato representa. Vemos que esta serie que é vainilla, vale, e a empresa 1 ten 170, vale? Este número de aquí é a etiqueta de datos, vale? Porque se non aparece a etiqueta de datos, nos temos que vir ao eixe de aquí e máis ou menos ver. Pero coa etiqueta de datos nos mostra directamente o valor sobre cada punto ou barra, neste caso cada barra. Despois teríamos as líneas de cuadrícula, que son estas líneas horizontais que podedes ver, vale, detrás das barras. Nos facilitan ler os valores da gráfica, vale, no caso de que non haxa etiquetas. Os títulos dos eixes, vale, que tampouco temos neste caso, pero poderíamos poñerlle, vale, que explican que representan cada un dos eixes da nosa táboa. Vale? E estas serían as partes, as diferentes partes que ten unha gráfica. Como vedes, se eu pincho, vale, neste botón aquí, que pon máis, me di os elementos que hai activos no meu gráfico, vale? O sea, me dice que hai eixes, que hai un título, vale? Do eixe, que hai un título de gráfico, que hai etiquetas de datos, que hai líneas de cuadrículas, que hai lendas, vale? Entón, me dice nese momento os elementos activos, os elementos da gráfica que están activos. E isto podo, vale, quitar, poñer e modificar. Todos os elementos da gráfica son modificables, vale? Son personalizables, os podemos modificar, vale? Ou ben dende aquí, ou ben, logo o vamos a ver
como podemos modificar os elementos da gráfica. Despois, tipos de gráfica. Que tipos de gráfica hai? Temos diferentes tipos de gráfica. Entonces, dependendo dos datos que existan na táboa ou que queramos representar, utilizaremos un tipo de gráfica ou outra. Vamos a velo. O primeiro que temos aquí é o gráfico de columnas ou o gráfico de barras. Para que se suele utilizar este tipo de gráfica? Normalmente se utiliza para vendas de produto, vale? E cando queres indicar cal é maior e cal é menor. Despois, vale? Temos o gráfico de líneas, vale? Para que utilizamos normalmente un gráfico de líneas? Pois para, por exemplo, ingresos por mes. Entonces se suelen utilizar cando queremos representar tendencias, é dicir, cousas que suben, que baixan, estabilidade. Despois tamén temos, vale, o gráfico circular. Para que utilizamos os gráficos circulares? Pois os solemos utilizar cando hai porcentaxes, cando hai datos porcentuales. E normalmente cando non hai moitas categorías, máximo 5 ou 6, porque senón non se ven representadas de maneira adecuada. E logo temos outros tipos, vale, de gráficos. Pois temos, vale, rectángulos, temos barras, vale, en vez de columnas, barras, que se utilizan máis ou menos para o mesmo. Vale, temos de dispersión, de burbulla, que son menos utilizados.